Ola, boas tardes, estamos aquí no Concello de Santiso. Estamos co director do Orfeón Parroquial Nosa Señora do Aivás, de Piloño, ao que eu tamén pertenezco. E a primeira pregunta obrigada, benvido Enrique, unha vez máis ás nosas entrevistas, para ti a primeira vez. Quería che preguntar, neste coro que xa leva moitísimos anos, uns 16 concretamente, que tipo de formación musical hai? Bueno, a formación musical é, non vou decir nula, pero ningún dos componentes ten estudios musicais, ningún. O único que máis estudios musicais ten é o director e non son moitos tampouco. Aí radica prácticamente a dificultad de calquera coro, pero non é neste, prácticamente en todos os coros de Galicia os coros non teñen músicos profesionais. E outra cousa, sintes-te orgulloso? Moito. Non sabe ver vos o orgulloso que me sinto. Realmente, que che día traballo? O traballo para min é un placer. Eu traballo, penso, e pois o meu medo é cada vez que levo unha canción digo, bueno, a canción é difícil e fácil, pero gustaralle. Porque non é cantar unha canción difícil ni unha canción fácil, é gustaralle a xente para cantala, porque cando cantamos 1000 veces para aprendela, se empeza a aburrir. Entón ten que ser cancións que vos gusten moito para que despois poderles enseñar ao público. É que as que gusten nos dá mellor forza, nós aprendemos as santas, claro, porque todo o que che gusta nós empuxamos, mirade, ten a paciencia dun santo. E moi poñer santo don Enrique, porque falamos, non lle estamos calados, e ele sempre, calada, atendede. Despois, ten unha boa cousa, nós cando vemos que sude decimos, moi mal. E polo que poden ver hai un certo ritual, polo menos dos homes do coro antes dos conciertos, non? Ah, sí, mollar a palleta. Eso é sagrado. Eso non é tan normal, agora son rapazos novos que veñen doentes, están nunha época que, bueno, pertenecelles. Eu, e ademais de aquí, toco tamén na banda de Merza, e sin mollar a palleta non se suba ao palco.
desta nosa xuventude do coro de Piloño, do Orfeón Parroquial Nosa Señora do Aivás, a máis nova é unha das máis pequenas, quero decir, en edad, non quero decir noutra cousa, empezou moi noviña, e ainda hoxe ten 15 anos, o sea, que ainda é noviña, chamase Celia, e imoslle preguntar que experiencia ten estes anos todos que leva. Pues estou moi contenta de estar porque levo desde moi pequena e pues sempre, non sei, é divertido. Hai que decir que a nosa pianista, cos anos que ten, está tocando na banda de Merza, perdón, e a nosa pianista favorita, porque claro, como non temos outro, non sei, que coste que lle pagamos, hai que decirlo todo. Pouco, pero sí. Ai, pero pagamos, che. De feito, ainda agora estamos escasos de homes. Casi hai que pasar mulleres para homes. Sí, de feito, ti mesma estás suplindo, completando a cuerda dos Estás facendo de home. Sí. Ela está na cuerda dos tenores. Nas Porque misas non hai fago trozos de contralto e trozos de tenor, cantando dun dos homes, pero eu canto un dos homes, porque non hai homes, que os chicos novos que están se sintan mellor e, bueno, se sintan máis a gusto, aprendan as cancións, porque non as saben todas. No, pero non é iso. Ou se veña outro. Claro, eu creo que é máis que medre máis o grupo, entonces podemos cambiar o teu sitio natural, que serían os papéis. Diego, como decidiches vir para o coro? Que foi o que che levou a vir? Pois estaba Manuel máis Francisco, os meus amigos, e Eu non digo nada, como por aquí non conocía moita xente, pois dixen que era unha boa idea para conocer xente e para salir un pouco da casa. E que tal a experiencia? Como te sientes no coro? Contento, feliz. E as cancións? Que tal as levas? Difíciles, algunhas. Algunhas? As Cuidado partes. que está o director de lado. Moi fáciles, moi... Eu digo, xe, estás a gusto. Sí. Bueno, pois agora seguimos aquí por este omazo, que é un omazo, chamase Manuel. Realmente son guardaespaldas do coro. É verdade, é Eso que dá verdade. aparte. Eso non me acordou dicilo, eso é unha realidade. Foi un dos primeiros en vir, dos homes, foi un dos primeiros. Fomos xuntos. Sí, ele é máis Chisco, que se Por chama relacións Chisco. públicas do coro. En Francisco, para chamarmolle Chisco. Chisco, entre os amigos queda todo. Hai as relacións públicas aquí do Orfeón Parroquial Nosa Señora do Aivás. Pero isto non lle pagamos, A Isto mí non nada, cobra. a mí nada. Unha cajetilla de Malboro de vez en cando. Sí, Bueno, agora contádelle a esta xente, ou contádonos a todos, por que decidiste vir para Piloña e non para outro coro? bueno, pois porque era un coro que tiña unha boa fama, e aparte un ambiente moi familiar, como no coro un ambiente moi familiar. Decidimos ir sobre todo porque en primeiro de bachillerato tiñamos unha asignatura de música na que todo era cantar. É como así moitos sitios onde poidamos cantar, pois non hai, pois decidimos ir para o coro de Piloño, eso, porque tiña moi boa fama, un ambiente moi familiar, entre veciños e compañeiros. Que celebran os seus cumpleanos, porque ali non se parrión. Non fallas un. Celebran os Non se cumpleanos, fallan. certo é? Cando un cumple cumpleanos, por lévanse champán, tartas, e o que sea, Non nos celebrámoslo. emborrachamos, Non nos emborrachamos. No, é despois de, non é antes, Despois de cantar. Sí. Ora, as relacións públicas debería decir, recorden, beban con moderación. Beban con moderación é a vosa responsabilidade. Dirección Pero si General de conduces Tráfico. eso. Ministerio do Interior, Goberno de Andar unha borda. Porque vos o que facedes son bodas, No, facemos todo o que poida facer un sobre todo coro. misas, non? Misas, o sea, todo tipo de misas, o sea, funerales, primeiras comunións, bodas, etcétera, etcétera. E depois este tipo de concertos, como o doxe. Home, as que tes falado de Cabe citar que nós case sempre vimos en coche, pero hoxe, bueno, O pescado rosa tamén. O mellor pescado rosa que é aquí a que fai os banquetes aquí no Pescado rosa. pescado rosa. Eso, Ana. Pescado rosa. A tua nai. Bueno, po caso tamén fago campaña publicitaria de delegado, xa que estamos todos. Sí, votádeme para Isto xa é unha delegada. cousa miña, este home quere ser Os delegado. deprimidos levantamos a moral Que ofrecemos? Eso, Ofrecemos ante Delegado todo de que curso? Delegado de segundo de bachiller. segundo bachiller do IES, Marco Camballón, sí. Ofrecemos responsabilidade e experiencia ante todo. Vas ter A experiencia, Vas ter moitos votos. a miña experiencia é algo básico na miña campaña. Experiencia de que? Experiencia de que? Experiencia no centro. Conozco o centro moi ben, igual Porque que a miña repiteu casa. 40 veces, non? No, No, foi Unha. no. Estuve no Consello Escolar. Estou no Consello Escolar. Ainda estás. Oi. Así que podo conectar todo un pouco. Tes cables bueno. ali dentro. Hai tes que defender enchufes. os intereses dos alumnos.
Dos alumnos ou os propios? No, dos alumnos. Volveu saltar Os propios non teñen nada que ver nesto. Bueno, ainda Eu creo que E tamén vai puñer un creo, futbolín na clase. Eu creo. Eu sí. Sí, fala desde a condición. Sí. Eu para político Pon un penso billar, que ten a aula é grande. Sí, sí. un bo No, punto, nada de cousas materiales. Es Wiccan. La verdad que o pasadas ben, ¿no? Invitamos a todos os que queiran vir. É verdad. Que o pasamos Quen moi queira ben vir a ali. contar Ó cámara, ó cámara. Cante ben, a poder Un momento, hai que decir que sempre vimos un coche, hoxe trouxemos a Transportes Mosquera, que está aquí con nos. La liña que prospera. Está con nos. Transportes Mosquera saúda. Que a ver se nos saluda, que é un chico agradable, nos estamos convencendo, a ver se ven por o sitio. Cantaban mellor no autobús que aí no... Digo, espera. Espera despois do champán. Esta non lle perdonamos. Bueno, é o banquete. A volta non dorme ni Cristo. No me apaguéis. Que Ai, queira non vir apagou. cantar, que O veña. banquete está ofrecido por peixes e marisco rosa. Animamos a xente que veña ao coro. Aparte que beber tedes que beber un pouquiño antes, non? É Supoño que que... che se seca a lengua, eu de feito O para xa que se cogeña vos... auga porque dixo que teño Ah, a eu, seca. de momento aguanto. O meu mal é despois. Eu noto yo ben, o que empeza así a sudar, empeza... Porque o director tamén canta, non? No, No, o director non pode cantar ou No, o director non debe cantar. non debe cantar. imos. Bueno, vai agora cambiar mal o director. E o director si canta non escoita as voces. Entonces non debe cantar. Fago en algún momentiño, fago en un detalle, pero non suelo cantar por culpa disso.